O Mariscal Pardo de Cela e a súa esposa Isabel de Castro chegarán al Foz este venres e sábado para deleitarnos no Castelo de Castro Douro con escenas do medievo como esta. Os veciños do municipio mariñá volverán a recrear esta fin de semana un dos capítulos da súa historia para celebrar o seu mercado medieval que cumpre 20 anos de vida. Feito por un exército de veciños que ano tras ano pois, se unen en torno á fortaleza antano do Mariscal Pardo de Cela ante o Castelo do Castro de Ouro para transformar esa parroquia do Castro de Ouro no que podía ser unha escena medieval. Non? Parte dos escudeiros do Mariscal presentaron á Deputación os principais actos que se desenvolverán estes días e cos que se agardan recibir, como en anos anteriores, a 4.000 persoas. É un volumen moi importante porque dobla prácticamente a poboación do concello e, sen dúbida, esta tamén é unha das finalidades. Non só se trata de promover un evento cultural e dinamizador da cultura e das tradicións, sino tamén de impulsar a economía. Non é que retrocedemos no tempo, é que recreamos o tempo da vida do Mariscal. Ali non solamente representamos o que era o Mariscal, tamén representamos os labregos que tiñan moito que ver naquela época que eran os que mantiñan os señores feudales. Castro Douro levaranos ao 1485, ano no que foi apresado o Mariscal nas inmediacións do Castro e recrea o mercado de época con produtos de alimentación e artesanía en homenaxe aos gremios que convivían naquela época na comarca da Mariña. Haberá 45 postos e desenvolveránse nos dous días de festa 20 actividades. Vos invito a que visitades o Concello de Alfoz, que non saliredes defraudados porque o entorno é maravilloso e o que se representa ali tamén o fan moi ben e é digno de ver. O pregón será o sábado ás 12 da mañá e correrá a cargo do xornalista con raíces alfoncenses Miki Otero. Os tickets para a cea medieval poderán adquirirse na Torre Fortaleza. O prezo de 12 euros inclúe cea, queimada e a cunca conmemorativa da cita.